Bo día dende o Estadio Olímpico de Tokio. Hoxe un día fabuloso porque vais a disputar a final das probas de atletismo. Os espectadores están emocionados agardando que comece esta carreira final. As cámaras preparadas a pé de pista e os corredores moi concentrados nos seus postos. Quen será o campeón? Atentos que isto comeza. Preparados, listos. ¡Un momento! Esperad a mí. Quero correr con vos, ¿ides correr? Sí, señorito. Pois, e que ides correr? Moitos metros. Algo inesperado acaba de pasar. Un gato acaba de saltar á pista. Eu quería correr con vos, podo? Por fin. O público está que non o cree. Porque este é un deporte olímpico, que sí? Sí. Pois, mira, a ver, vamos a ver. Monte, esta que dijo ya no me pese, señorito. Entonces ya, que tengo que empezar. Bueno. Parece que o gato tamén vai participar na carreira. Isto eu nunca visto. Pois vexamos que tan rápido é. Os corredores van a toda velocidade. O gato vai de último. Pero atentos, porque o cando o guardia de seguridade vai atrás del. O gato empeza a coller carreira. Comeza a intentar posicións. Atentos que parece que... O gato acaba de pasar a liña de meta. O gato é o campeón. Estamos na roda de prensa onde imos entrevistar ao sorprendente campeón das probas de atletismo. Noraboa polo seu premio, señor Rabuñoso. Grazas, moitísimas grazas. Que sento ser o primeiro gato en gañar unha proba olímpica. Pois estou moi sorprendido. É que nin eu sabía que podía correr tan rápido. Debe adestrar moi duro, non si? Bueno, duro. Aunque sí, esta semana siguen os consellos duns bons amigos e amigas. Ah, claro. Pois debeu ser iso. Nenas, nenos do CRA, se me estades vendo, os vosos exercicios funcionaron. Gracias a vos convertínme en campeón, que ben. Entón, poderíanos dicir cal é o segredo do seu plan de adestramento? Sí, claro. Pois mira, sempre empezamos por un vencemento. Que si brazos, que si volta por aquí, que si volta por acolá, un pouco de becho bola tamén. Logo, gustaronme moitos exercicios que me enviaron que inventaron como o Bob Esponja saltarín, o salto de cama ou a catapulta humana. Ah, e sen esquecer deportes como o taekwondo, que tamén practiquei. Os gimnasia rítmica e gimnasia artística. Mira como fago espagar.
ponte, xa lle gustaría ao profe de psico. E tamén me ensinaron a facer a voltereta. Tamén fixen escalada, fixen ciclismo, xogos de pelota, de puntería, levantamento de pesas. Buf, ensinaron un montón de cousas, non parei, Vamos, que estou feito un deportista todoterreno. Pero o verdadeiro segredo, sabes cal é? Pois non, cale? Pois o ben que o paso cos meus amigos e amigas do CRA. Eses que son uns bons artistas. Xa me tarda velos de novo. E que vai facer a partir de agora? Pois a partir de agora, pois vou seguir o consello de outra boa amiga, que me dixo que para ser un bon campeón hai que dormir. Así que, pois agora vou a descansar. Aburiño! E bicos apertas para todos os meus adestradores e adestradoras na casa. Non deixedes de movervos!